Aquí, a min, as casas é que me encantan. Na zona colonial. Volveronme a recordar que non, mira, colmados en cada barrio hai un colmado porque é como o centro de reunión dos veciños. Teñen, mira, os precios todos da cervexa, a pequena, a grande e a Jumbo, que debe ser a super grande, e donde se xuntan, donde escoitan música, sale a xente a saludar, saludan en todos os colmados, comen. Ali atrás había xente comendo. E aquí volves a ver a playa. Estamos indo paralelos á playa. Mira os carteles.